As festas de Nadal son unhas datas de agasallar e axudar aos máis necesitados. Con este obxectivo, o Concello de Sanxenxo e o Club Ciclista Corbelo organizaron a Papanoelada Solidaria. Decenas de ciclistas percorreron as rúas da vila disfrazados de papás e mamás Noel. Intentamos facer todos os anos que os rapaces se xunten todos xuntos para Papá Noel, facer que hagan un pouco de exercicio, que veñan todos xuntos as de Portonovo a Sanxenxo, de Portonovo a Sanxenxo Portonovo, depois habrá unha chocolatada para que disfruten do día e sea un día diferente ao normal de sempre. O máis de medio centenar de participantes fixeron un percorrido de ida a volta a Portonovo dende a carpa situada na Praza dos Barcos de Sanxenxo. Salimos de aquí de Sanxenxo, do puerto, vamos todo por a orilla mar, vamos hasta Portonovo hasta Lonxa, damos volta e volvemos aquí a Sanxenxo Puerto, donde disfrutarán dun chocolate con churros todos os rapaces. Os participantes asistiron á ruta ciclista con alimentos ou xoguetes para doar. As doazóns poden superar os 80 kilos de produtos. Intentamos facer recoller alimentos para axudar nas Navidades. Pois, non sei, a mellor 70, 80, 100 kilos, máis ou menos. A ruta inclúese dentro do programa de Nadal de Sanxenxo. Ao longo destas datas, o equipo de animación do Concello está a realizar diferentes actividades na carpa da Praza dos Barcos. Hai distintas actividades de distintas asociacións, por parte tamén, como nos do Concello, despois hai papanoelada, hai cine, un pouco para completar para os nenos, sobre todo, teñan ocupación nestes datas de Nadal. O obxectivo é entreter os máis pequenos e axudar a conciliación familiar. Pois temos unha actividade esta semana, que son 4 días de obradoiros e de 11 a 2, onde facemos talleres relacionados con Nadal e para que conciliar un pouco a vida dos pais e sobre todo por o tempo de ocio dos nenos en Nadal que teñan algo máis que facer. O programa de Nadal de Sanxenxo é moi variado con eventos todos os días ata o 6 de xaneiro. Hai actividades para todos os públicos, aínda que a maioría están centradas para os máis pequenos. Dende o equipo de animación do Concello calculan que máis de 500 nenos e nenas gozarán na carpa ao longo destas datas.